Oh, ah. Oh, ah. Buenos días. Hola, que tal? Moi bons días. En que eu podo axudar? É aquí onde se meten cousas por registro. Sí, correcto. Aquí está no sitio adecuado. Moi ben, pois quería registrar este xamón. Pero como que quere registrar este xamón, Sí, quería registrar este xamón. Non podo, ou que? Home, cabaleiro, non pode, que iso vai en contra da lei de administracións públicas. Coñece a lei de administracións públicas? Pois non vai poder pasar... Parecelle pouca cousa, quizá, un pouco cativo. Podemos registrar tamén unha dúcia de chourizos ou así, se quere. Como unha dúcia de chourizos? A ver, cabaleiro, non pode registrar un xamón. Iso vai en contra, é ilegal, non o podo facer. Vamos a ver, home, logo que estuvo antes, que veo aquí cun feixe de papéis e registroulle todo, que pasa? Ese que tiña enchufo ou que? Non tiña enchufe, nin tiña nada. Ese home o que veo foi a inscribir, pois, unha instancia, que o que nos inscribimos aquí, instancias, calquer papeleo. Nos aquí registramos cousas escritas, pero non un xamón. Cousas escritas nada máis? Cousas escritas nada. Nin un choureciño, ni nada, non? Home, cousas escritas e nada máis. Veña, pois... Pois coña o rotulador. Pa aquí. Escriba aí. Atención do excelentísimo alcalde. Aquí no xamón. Asunto asfaltado de pista. Remitente Manuel García García. A ver, Manolo, poñe Manolo para que sepa que son. Manolo, non vou poder pasarlle isto por registro. É ilegal, non o podo facer. Entendido? Cago na administración pública, nos funcionarios de carreira. Me cago en... Sotes ben las chans, carallo. Por non traballar non facedes nada. Manolo. Ni Manolo, ni Manolo. Buenos días. Aí ten, a lei de administracións públicas, 365 follas, de letra pequena e sin un dibuixo en todo o libro. E non di nada de que non se poden registrar xamón. Manolo era o seu nome, verdade? Manolo, sí. Nin xamós, nin lacor, non fala nada. Manolo, non o poñerá explícitamente nin xamor, nin lacor, nin chourizo, nin nada, pero é que... Pero é que nada, nin pero nin pera, entende? Se non pon nada de xamós, poderá registrar o que che trae a xente para registrar. Ou sabe vostede máis que as leis? Igual sabe vostede máis que as leis. Home, non sei eu máis que as leis, pero, bueno, se quere registrar, pois vamos registrar. Pois sí que quero registrar. Moi ben, pois, viña, vamos a ver. Podo registrar o que eu queira, entende? Moi ben, Manolo, pois, que é o que quere registrar vostede? Unha lavazada, con reprise. Tampouco ven nada disso. Unha lavazada con reprise, sí, moi ben, unha lavazada con reprise. E a nome de quen? Poñelle a atención de... Como se chama usted? Eu? Sí. Eu chamome Braulio. Braulio do registro. Atención de Braulio do registro. Braulio... Asunto amarjarma mañán, de fai 2 días. Vale. Moi ben. Remitente, perdón, Manolo García García, que son eu. Xa, vale. Moi ben, e vai querer levar copia? Quero, por millor. Sí. Faja 2. Apunte 2 para así levo unha paca. Vale, pois xa, así, esta xa, e a día de hoxe si estamos, está ben? Moi ben, pois, aí está. Pois si fai o favor, antes de dar, vai afirmando vostede aí. Señor. Firme, aí, aí, moi ben, pois nada. Unha é para min, non? Si, unha é para vostede. Achegue un pouco a cara adiante para darlle... No, pero espera un segundiño que... Ui, agora mesmo. Pois nada, que acaba de chegar a miña hora do descanso, así que xa o atende meu compañero. Vou tomar o café. Se quere vostede un, agardo aí abaixo, vale? Cago nos funcionarios de carreira e na administración pública. Son ben lacazazo.